Dende a Asociación Nacional de Estudantes de Ciencias da Actividade Física e do Deporte poñen en marcha a campaña Soy Mujer, Soy Deporte co obxectivo de visibilizar o papel das mulleres do territorio nacional no ámbito deportivo. A campaña naceu o ano pasado co motivo do 8 de marzo e o noso obxectivo principal da campaña era darlle visibilización ás mulleres no ámbito deportivo, non só ás profesionais, ás deportistas, senón tamén ás profesoras de universidade, investigadoras, entrenadoras e demais persoal femenino no mundo do deporte. Este é o segundo ano consecutivo que o campus da cidade colabora coa campaña e están levando a cabo diversas actividades para dar visibilidade e buscar repercusión nas redes. Esta campaña comezou o ano pasado e o que se pretendeu foi chegar a todas as mulleres que están relacionadas co ámbito deportivo, dende profesionais, amateurs, alto rendemento, docentes, investigadoras, e o que se fixo foi unha campaña que consistía en gravar un vídeo onde esas mulleres se presentaban, daban a coñecer o seu punto de vista co deporte e acababan co lema Soy mujer, soy deporte. Este ano, a iniciativa anterior sumouselle a venta de pulseiras co mesmo lema reivindicativo. Este ano, na nosa campaña, decidimos lanzar un novo símbolo que a nosa pulsera Soy Mujer, Soy Deporte, que decidimos lanzalas a todo o territorio nacional. Están sendo vendidas por todas as universidades socias a nosa asociación, a Necafide, e agora mesmo podedes atopalas na maioría das delegacións de estudantes das facultades. Ademais, tamén temos outra difusión das pulseras que é a través do noso link, onde poden comprar na nosa página web, pinchando simplemente nel e cubrindo os datos de envío. É super fácil. A todo agora levan vendidas alrededor de 3.000 pulseiras por toda España e prevén vender outras 2.000 máis. Ademais, estas pulseras decidimos vendelas a 1,50 € para subsanar os gastos da pulsera en sí e unha parte da pulsera, unha terceira parte, 50 céntimos, van en doazón á asociación AMD, que é unha asociación de mulleres polo deporte profesional, que o que buscan é ter a igualdade, a paridade no mundo deportivo. A Necafide desenvolverá do 27 ao 31 de marzo na Facultade de Ciencias de Educación e do Deporte a súa 18ª asamblea, con talleres e mesas de debate que xirarán en torno a temas relacionados coa titulación de Ciencias da Actividade Física e do Deporte. Para maior información da nosa campaña, seguid as nosas redes sociales en www.necafide.es ou no Facebook, Instagram e Twitter @necafide.